Bueno, pouco. Ai, Dios mío. Home, Lisardo, que tal? Compañeiro. Por aquí arriba non lle fai falta moito pasar. Veña, que temos aínda... Córtello ben, córtello ben. Que temos os recanteiros e temos os humorosos. Ahora de ver... Estos jubilados, Que guapo te estamos deixando, por Deus. Bueno, Lisardo. Vou a consulta un momento. Bueno. Mientras se me siga... Venga. Eu quedo co doutor de cabecera. O Quite médico un de peine cabecera. de ellos, un peine de ellos, cero. Oye, medramente. Ainda non está, espera. ¡Espera, coño! Que esto no está, ¿eh? Muy buenas, doctor Bellino. Señor Lisardo, Dios, pero... Eloi ese cambio de look. Vamos a ver. O qué? Digo que pa onde vai con esa pinta me controido xa pasou hai 15 días. Ai, dio pola roupa. Home, É que apuntou o neto Manoliño unhas clases de baile deste moderno, home, deste baile... muñeira. Non, como carallo lle chaman o... Baile moderno. Que Gijón. Sporting de Apuntou Gijón. unhas clases de... Será hip hop. Hip hop, ten razón, hip hop. Entonces veño así por eso, porque non me dá o tempo de me cambiar e viñen así. Que lle quere? Isto me canto máis vello máis tolo. E non ten a cabeza. Bueno, Pero tamén ahora os seus anos a meterse con estas cousas. Que? Que? Como digo o Seus anos. reverendo, para aprender a bailar nunca é demasiado tarde. O reverendo, para quen é o reverendo? O cura. Que é o cura da parroquia. Que cura? O reverendo é o meu profesor de baile de Gijón. De Gijón. Que non te enteras, cañota. Que? Que me chamou? Chameille cañota. E que é cañota? Cañota ven sendo tronco en gallego. Que non se entera. Usted hai que salir algo máis da consulta que está estancado. Colega. Colega, aí, Dios mío. Está me deixando usted flipado, Ah, que sí? Dios mío querido, pero tamén home polo que lle dá agora, me dá por Dios. Amigo. Pero que sepa que o Gijón é un baile buenísimo para a reuma. E vai ben reuma? para a circulación. Sí, seguro que E sí. máis, Sí, creo sí. que hasta me baixou algo o colesterol. Sí, seguro que sí. Colesterol xa lle mirarei o cando lle fago os análises a ver se lle baixou ou non lle baixou, home. Colesterol vai lle baixar. Sí, hombre. E digo unha cousa, como é o baile ese do Gijón, como... Non sabe vai? como é? Non sei, eu tanta modernidade non entendo. Eu, si quere, fagolle unha demostración agora aquí, en directo, A ver, tampouco vai a pensar usted que me fai a mí moita ilusión verlo bailar, Sinda foron a dar bailarinas, pero hoste... Home, non xa, pero... Ben, bueno, xa que estaba... Sí, quere que lle faga unha demostración? Faga unha demostración aí, logo. A ver logo como se baila. E máis, Que? por facer unha cousa. Dígame. Veña por aquí. Ponde? Vou non enseñar a bailar o Gijón. No, eu non bailo Gijón. Venga, hombre. No. Que baile, Eu non... No, venga, hombre, venga. Eu non bailo, Sale, non bailo. a ver, No. Veña, hombre. Oh, mire pa aí, veña. Como vou bailar o Gijón, señor? Unha cousa, a batiña, quítame a batiña, No. No. Quítame a bata, Vou quitar a e bata. logo cando vai bailar o Gijón con unha bata de médico. Eso non procede, quita a bata. Bueno, Dios Quita a mío. bata que lle vou dar unha cousa aquí. A culpa xa é miña, ferlle caso. Bueno, usted quita a bata, poña esta chupa que é do meu neto. Vai como poñer a chaqueta dun chándal, pero usted. E logo, pero Eu non logo, poño esa, menos. para bailar o hip hop hai que poñer a indocumentaria adecuada. Eu vou entende? poñer esta argallada. Home, logo. E logo, usted vai xogar ao tenis e non leva a raqueta logo. Vamos a raquetar veces que deme na cara. O que levo sempre é as pelotas, as pelotas non levo Moi sempre. importante levar Sí, as pelotas sempre levo. E logo. Tome, Bueno, moi bueno. un Moi ben. collar de hip hopero. No, ve, que collarame que eso parece a cadena de atar o can. O que? Eu poño, eu non poño. No, Este é eso- un collar de rapero. No, Hai non, que poñerse como a xente ou como quere bailar. Aí. E logo. Me parece un É entroido, o máis señor Lisardo. importante. A jorra. Ah, bueno, jorra sí que aquí Jorra quenta o de sol. rapero. Aquí quenta o sol, sí. Aí. A jorra compre. E o que fai, home? Así Que? non, carallo. Hello. Te parece parvo. Por qué? E si quero non fora. Así, home. Pero así non me torna solo. Así. E quíteme esas gafiñas? No. hombre. As gafas non as saco, as saco as gafas. No, non pois vejo. as gafas non se dá a bailar Que o non? rap. Quite eso de aí, home. Habémonos mancar sin as gafas, usted xa verá. Póñame estas. Pero como poñer eso? Fágame caso a min que Lisardo sabe. Ya cuesto que? Está rapero total. Estou por un entroido. Ahora, moi importante. A ver, que facemos? Poñer cara de mala hostia. No, así non, que así parece que vai morder ao público. Ah, Mire para min. Vale. Así. Exacto. Vale, e agora, e agora que? dámoslle ao play e usted fai o que faga eu. Xa verá que divertido. Vale. Espera aí. A verlo. Aprende o Bien, ¿y ahora qué? Cara de mala hostia. Está bien, está chulo o baile. Oh, chao. Chao. Pero por ejemplo, Volta. Aí está. está chulo o baile. Agora voulle facer a última moda. Último A modo. ruleta rusa. É que fao? Levanta as pernas por aí. Perna por arriba. Te levanta as pernas. E agora?
Para aí, ó. Que fa? Arreta nunca! Que fa? ¿Dónde vas? Pero, ¿cómo me abandonas así a pista de baile? Manco, Dios! está ben? Cada un baixa do escenario como quere, non? Usted, se se manca é médico, non ten problema. Está ben? Estou ben, tranquilo, non foi nada. Gustoulle? Está chulo, quitando o golpe o baile está chulo. O señor Lizardo mola, a que sí? É usted máis moderno, sí, señor. Gustoulle o baile? Bueno, a verdade é que sí, está ben. Pois alégrome que lle gustara. Moi ben. Soñe 300 euros. Que? 300 euros. É 300 euros de que? A me este está. 300 euros da clase de Gijó. Vale. Ou pensa que se aprende gratis? Vai-me cobrar 300 euros por 4 pasos de mierda que me enseñou aquí. Non. 4 pasos de mierda nada, Enseñei os millores pasos do Gijó. Solta pasta se non digo yo aos meus colegas da academia. Bueno. Tampouco se poñase, home. 300 euros tamén. Digo, ahora que somos colegas, podíamos facer unha rebaixiña tamén, non? Digo eu. Colegas, sí, pero a vaquiña polo que vale, tío. Despois queixase que lle cobro eu, sí, despois veñase queixando. Marcho, colega. Que quedei con as pibitas aí no aftershave. Bueno, hasta agua. Ok. Chao. Está ben o baile, pasa que é caro, sale cara a cousa. Muy ben, Lizardo, muy ben. Queredes unhas tazas de Gijón? Estás moi recuperado, vexote moi ben. Somos unhas clases aí rápido. No, muy ben. No, ahora vamos co recado. Outro día. Marcho logo. Outro día Outro vamos. día. a- Terbo o corpo pa baile. Sí, señor, Ay. mellor. Hasta logo, Pa que se Lizardo. vai. Saúdos para Torbellino. Muy ben.